Bo día, eu vou falar en representación do CFR da Coruña. E nos pensamos que é mellor que centrarnos nun proxecto en concreto, dado que temos varios en marcha neste momento, é mellor que vos falemos da nosa trayectoria no tema da internacionalización e o que estamos a facer neste eido. En primeiro lugar, vou vos falar da nosa trayectoria na internacionalización. Anteriormente ao 2014, nos dentro do CFR tiñamos participado en bastantes accións formativas e bastantes proxectos dentro do que era o programa Erasmus, tanto proxectos de equipo como convenios regiu, como accións individuais. Tiñamos participado en cursos, en seminarios, visitas de estudo, moitas das persoas do CFR verdadeiramente se implicaban neste tipo de accións. Por outra banda, nos desenvolvíamos todos os anos unhas xornadas de difusión dentro do CFR para todo o profesorado, no que dábamos visibilidade aos proxectos Erasmus, e tamén tivemos dende sempre unha comisión específica de proxectos europeos de aprendizaxe permanente, así que, como vedes, temos unha longa tradición dentro da temática da internacionalización. Se nos plantexamos os objetivos de internacionalización que temos dentro do CFR, pois, como vedes, son bastante ambiciosos e bastante interesantes, a ver. Dende logo, unha das principais accións que nos interesa é mellorar a nosa competencia profesional como asesores e asesoras, porque vemos que verdadeiramente é unha oportunidade magnífica para poder mellorar profesionalmente, para poder estar ao tanto das tendencias e de todas as cousas interesantes que están a pasar en toda clase de países. Por outra parte, tamén queremos facer chegar ao profesorado esta mellora da competencia profesional docente. Outra cousa que nos interesa moitísimo é transferir boas prácticas internacionais a centros do noso ámbito, é dicir, recoller todo o mellor que poidamos de Europa en temáticas específicas e trasladalo aos nosos centros educativos. Pero, por outra banda, tamén queremos difundir as nosas accións de éxito, porque non somente queremos recibir, sino que pensamos que temos moitísimo que aportarnos e tamén nos interesa que dende outros países se sepa o que estamos a facer e darlle visibilidade aos mellores proxectos que temos, que son moitos. Por outra banda, nos interesa establecer relacións e contactar, pois tamén temos contactos con entidades análogas ao CFR noutros países, entón realmente pois, nos interesa moitísimo establecer e potenciar estas redes e manter estes contactos pois, para poder continuar traballando de maneira estable. E por último, queremos traballar as liñas prioritarias tanto da Consellería como incluso liñas prioritarias europeas dende unha perspectiva internacional. Centrándonos xa no programa Erasmus Plus, nos desde 2014-2015 estamos a coordinar xa de maneira habitual e sistemática proxectos. Nos estreamos coa coordinación dun proxecto K2 que se relacionaba coa temática da abandono escolar temperán. Traballamos con socios de Austria, con dous socios de Austria e un socio de Suecia, na elaboración de distintos produtos, como foi un curso de formación para o profesorado, distintas enquisas para a detección precoz e tamén distintos materiais complementarios e de formación. Todo isto está aloxado nunha páxina web da que tedes despois a ligazón. E tamén desde o 2017 temos coordinado 8 proxectos, algúns están en vigor actualmente, outros xa remataron, estes proxectos xa son K1, en colaboración con 20 centros do noso ámbito que están a traballar con nós. Tamén estamos a traballar con institucións de distintos países, como ves aí, de Escocia, Gales, Inglaterra, Suecia, Finlandia, Polonia, Alemania, Italia, Portugal e Francia, polo tanto temos, digamos, acceso, gracias a isto, a distintos enfoques educativos e a moitas perspectivas diferentes. Tamén temos organizado nós, como receptores, visitas de estudo dentro de proxectos K1, e temos recibido profesorado en varias tandas, ademais, de Polonia, de Dinamarca e de Suecia. E tamén temos participado nós mesmos en seminarios de contacto para poder atopar socios ou centros que podían ter intereses similares aos nosos. Dentro das liñas de traballo, procuramos, por suposto, que sexan liñas prioritarias tanto da Comisión Europea como da Consellería de Educación. Concretamente, estamos a traballar ou temos traballado en competencias profesionais docentes, tamén integración de competencias emocionais no sistema educativo, temos traballado no liderato e a internacionalización de centros de maneira estratégica, tamén temos proxectos sobre multilingüismo e metodoloxía CLIL, o abandono escolar temperán, que xa comentei antes, patrimonio cultural, estamos a traballar sobre
a tradición oral e en verso. Despois temos traballado a coeducación, educación igualitaria, algún proxecto STEAM tamén, tamén estamos a traballar na convivencia, concretamente coa transformación da convivencia a través dos espazos e dos tempos fora da aula. Entón, como vedes, intentamos traballar temáticas significativas que poidan ter bastante impacto. Dentro das accións que nos realizamos no CFR para traballar a internacionalización, temos distintos ámbitos de actuación. En primeiro lugar, a través dos PFPPs, normalmente a través da liña de internacionalización, pois nos colaboramos no coasesoramento para o desenvolvemento de proxectos, para detectar as necesidades, ver como se poden enfocar estas necesidades dentro da elaboración dun proxecto. Despois, intentamos tamén facer un acompañamento ao longo do todo o proceso, despois, tanto no durante a duración do proxecto como despois para a elaboración de informes finais. Tamén nos adicamos a difundir as boas prácticas dos nosos centros, pois a través de visitas de estudo que organizamos e tamén promocionando os centros que verdadeiramente vemos que teñen prácticas interesantes e relevantes e pois participan normalmente con nós en proxectos que coordinamos. Realizamos tamén transferencia de boas prácticas internacionais de outros centros a centros do noso ámbito, tamén a través dos mesmos proxectos. Realizamos difusión da internacionalización en distintas actividades, pois en seminario de dirección, por exemplo, cursos, en xornadas, sempre que temos a oportunidade, pois aproveitamos para contar un pouco as posibilidades da internacionalización. Nos tamén somos organizadores de visitas de estudo, entón estas visitas de estudo que facemos é pois, levar ao profesorado que ven a coñecer boas prácticas tamén dos nosos centros, prácticas de éxito nas temáticas que les solicitan, creamos materiais e recursos e tamén desenvolvemos estrategias e recursos para o traballo en equipo e para a xestión de todos os proxectos que levamos. Por lo tanto, pois, como vedes, o impacto que ten todas as nosas accións é bastante significativo. Ben, e que nos queda por diante? Pois moitas cousas, dende logo, queremos continuar con a coordinación de proxectos K1 porque vemos que é unha oportunidade excelente para tratar temáticas concretas, para coñecer boas prácticas de outros países e para levar aos nosos centros a que coñezan todas estas prácticas de primeira man e poidan incorporarlas despois na súa práctica educativa. Queremos, dende logo, potenciar, manter, por suposto, e potenciar a rede de contactos que xa temos creada cos anos, incorporar novos países e colaborar, continuar colaborando. Incluso queremos, estamos pensando en traballar en algunas líneas xa estratégicas a través de proxectos K2. Outra das accións que nos interesa bastante é introducir actividades específicas de mellora da competencia lingüística para todo o profesorado que está a viaxar e que está a ter que realizar presentacións e comunicarse en distintas situacións nas visitas de estudo, na participación en cursos, etc., a través dos proxectos Erasmus+. Nos interesa tamén potenciar as actividades de sensibilización, incorporar cantos máis centros mellor a esta aventura. E, bueno, digamos que a expectativa nosa xeral o central é fomentar a internacionalización como estrategia para a mellora da calidade do sistema educativo. E por último, xa para despedirme, pois aquí tedes as ligazóns a nosa páxina web, a páxina web do CFR da Coruña, na que atopardes información sobre os nosos proxectos, as redes sociais, tamén tedes a ligazón a páxina web do proxecto All About, no que atoparedes tamén a información sobre o curso que creamos, as enquisas e todos os materiais, tedes os nosos contactos, os nosos correos electrónicos, por si queredes facer calquera consulta. E nada, simplemente despedirme, darvos as grazas pola vosa atención e invitarvos a que contedes con nós para calqueira cousa que vos interese con respecto á temática de internacionalización ou calquera outra cousa, que xa sabedes que nos estamos encantados de colaborar cos centros en todo o que nos sexa posible. Moitas grazas de novo e bo día.